O conselleiro de Economía, Emprego e Industria Francisco Conde participou hoxe en Outes na clausura e entrega de diplomas do Obradoiro de Emprego Rural Outes 2015 no que un total de 19 alumnos e alumnas formáronse e recibiron un certificado de profesionalidade con validez en todo o territorio nacional na especialidade de operacións de formigón, con diálogo por estos programas mixtos de formación e emprego que amplían as oportunidades laborais das persoas desempregadas ao tempo que contribúen a fixar a poboación no rural. Neste senso lembrou que os dous últimos obradoiros celebrados en Outes acadaron unha media de inserción laboral de entorno torno ao 65%. E, e nos este ano, co Obradoiro, quixemos darlle unha dimensión social extra. E creo que o conseguimos porque esta xente, eu diría, diante de deles, que lle levou o seu nivel de autoestima, porque sentiron que efectivamente, que nós xa sabíamos, que valían para algo máis que para estar no paro, e sobre todo que valían para facer unha obra moi boa que fixeron. Unha obra moi bonita, unha denominada por nosa humanización dos núcleos tradicionais, donde alternando o, o formigón e a pedra, Eh, para que as nosas personas maiores, tamén somos unha población maior, poidan pasear mellor por eses núcleos, e fixeron un traballo moi bon. con un ambiente moi disciplinado. Non houbo nin un só expediente de, eh, sobre unha malaxeasto, unha malación de indisciplina, cunha absentismo prácticamente cero. E entón, eu aquí, diante do conselleiro, quero agradecervos a todos vos o traballo que fixestes. Despois ese elemento tamén de formación ten eh, outro doble, unha doble finalidade. En primeiro lugar que esa formación teña un carácter eh, de oficialidade no senso de que o que os ides a recibir é un certificado de profesionalidade que ten validez en todo o territorio nacional. E, polo tanto, que se exe unha formación que tamén teña ese recoñecemento desde o punto de vista da, eh, da función que está a aprender e do oficio que está a aprender. Ese elemento está en todos os obradoiros de emprego e, polo tanto, sempre identificamos área, neste caso, eh, na especialidade de formigón, que se desenvolve, que, polo tanto, é eh, un reconhecemento da formación en termos de certificado de oficialidade. E, despois, eh, o segundo fin é a inserción laboral porque, efectivamente, a formación ten que ir orientada A que, ao final, unha vez que remata o curso, pois eh, con esa formación poida haber eh, éxito desde o punto de vista da continuidade, polo tanto, de que os alumnos que estades a participar teñades unha salida profesional. En definitiva, indicou que o reto principal da Xunta con estos programas é preparar a mocidade para ser capaces de adaptarse ao entorno laboral cambiante no que se atopa Galicia.